Achámonos diante dun carballo, unha árbore tamén moi xogueteira, e vamos hoxe facer uns animaliños de landra. Para iso, cómpranos as propias landras, que vemos aí neste carballiño, mais despois fannos falta tamén botar man doutra árbore, que é o abruñeiro, neste caso, porque tamén se pode facer con pereira brava, por exemplo, ou un escambroeiro que teñen estas espiñas, que son as que despois van ser as súas extremidades en forma de patas. Entón, teríamos que cortar as espiñas, as que nos fixesen falta, cunha tenaciña, ou tamén podíamos cortalas con unha navalla, pero mellor case é unha tenaza porque así temos menos posibilidades de cortármonos. Ben, entón unha vez axeitadas as espiñas, pois o que facemos é coller o material, que é a landra. Temos que coller unha landra un pouco máis grande, que é a que nos vai servir para facer de corpo do animal, e depois furámola ou ben con un trabeliño, que é o caso, e ímoslle espetando espiña a espiña nos buratiños que facemos equidistantes, uns por parte de diante e outros na parte de atrás do mesmo lado da landra. Unhas serían as patas dianteiras e outras serían as patas traseiras. Vedes que o proceso é doado, simplemente facerlle o buratiño e espetarlle pola punta as espiñas. Xa teríamos feitas as que son as 4 patas, recortaríamoslas todas á mesma medida para que o animaliño pois non coxee, senón xa sería defectuoso xa de entrada, non? A seguir, pois, o que facemos é tamén outro buratiño na parte traseira para facerlle o que sería o matamoscas, tamén chamado rabo. E na parte traseira, neste caso, pois poñeríamoslle tamén outra espiña para despois logo colocarlle o que sería a cabeza. Ben, e vamos colocarlle logo a cabeza. Para iso necesitamos unha landra un pouco pequeniña. Tiña que ser pequena porque senón pode ser que o animal co peso da cabeza pois afuciñe, non? É dicir, que caia, que non teña equilibrio. Agora, a continuación, vamoslle facer pois o que podían ser, bueno, dependendo do que tipo de animal, podeselle facer ou ben os buratos para poñerlle unhas orellas ou senón poñerlle uns cornos, que tamén é posible. Entón isto vai depender moitísimo da imaginación da crianza que a faga, e o animal pois poderás chamarlle ovella, cabra, vaca, cabalo, can ou o que sexa. Vedes que xa temos aquí o noso animaliño feito. Caso de non termos as espiñas, porque nese momento pois si temos landras pero non damos atopado as espiñas do escambroeiro, pois podemos facela este mesmo animal con palillos. Probablemente pois sexa unha opción pois válida de todas formas. O importante é argallar e xogar. E tamén, se queremos, co mesmo a parte de atrás da landra, podemos facerlle que non serva de comedeiro ou de bebedeiro. Se é bebedeiro, temos que botarlle agua, senón comedeiro. E aquí estaría feito xa a nosa argallada de hoxe.